terceiro, justamente. Vale, então, vou já apresentar os avós, sí? A Carmen, se a conhecedes, algunos. Nasceu o ano pasado e contou-nos a súa historia de migración a Inglaterra, lembrades? Que vai estar moi chula e moi interesante. Tambén nos falou un pouquinho da historia do seu papá, que tamén emigrou, pois, noutras circunstancias diferentes. Eso lle pasou tamén a Ezequiel. Ezequiel emigrou a Argentina e a Santo Domingo, que nos saleu máis paseando. E tamén nos vai contar un pouquinho a historia do seu papá, que tamén pois foi moi viaxeiro. Verdade, que sí? Sí, señor. Sí. E despois temos a Carmiña, que emigrou a un sitio de Tamarilón, se marchou a Canadá. Unha emigración pois que non coñecemos, a América do Norte, que vai a ser unha novidade grande. Vale. Me fui para Inglaterra no ano 54, tiña 19 anos, me fui por cuestión de familiares, estaba meu pai alá. Meu pai, cando emigrou para, bueno, non para Inglaterra, emigrou porque era cando a guerra, entonces meu pai tuvo que irse de España. Foi para campos de concentración, bueno, en fin, tuvo suerte que encontrou ali un capitán dun barco mercante, empezou a traballar no barco. Cando fomos para lá no 54, tinha 19 anos, non conocía meu pai. En fin, foi unha experiencia moi bonita. Cheguei a Inglaterra, había unha familia amiga de meu pai que nos colleu na súa casa, hasta que nosotros tivemos casa tamén. E para min foi moi duro, porque claro, tinha 19 anos cando me fun, sin conocer a nadie, nin sabía o idioma, como sabedes vos hoxe, o inglés. Todo foi moi duro, pero empecé a traballar. Aquí estaba aprendendo, bueno, cosía. E me pagaban 10 pesetas de vez en cando, que non me daban todos os meses. Cheguei ali, empecé a traballar. Xa me empezaron con 3 libras á semana, que xa era moito diñeiro aquí daquela. E, bueno, despois tuvemos a nosa casa. Estaba a miña nai e meu pai comigo. E me adaptei perfectamente ás costumbres inglesas, eran distintos a nós, pero bueno, a vida era completamente distinta, como sigue sendo. Ali ás 5:30 da tarde xa acaba todo, xa estás na casa, xa non tens nada de... E bueno, todas as cousas que ao principio foi moi duro, pero despois sí, me adaptei perfectamente, fui moi feliz. Me casei ali no ano 60, con meu mozo que deixei aquí en España. Tuve os meus fillos ali e me vim para aquí no 71. Venta, incluso salimos por la mañana, salíamos de aquí de necesidad no año 49. Imaginaos lo que era aquel, llegar allí e tener todo eso. Sí. Nos causou un pouco de asombro a ciudad, porque era inmensa. Bueno, sei, al lado do puente de Eume. A edad que chegaches, porque si non eres, me marché de 11 años. Claro. Mi hermano maior me llevaba 3 e el pequeño tenía 5. Siempre para adelante, siempre para adelante, porque es lo bueno que podéis llevar en esta vida. Yo lo digo honradamente, sufrí mucho con la emigración, sí, sufrí mucho, por la ausencia de mi hijo. Ahora, por lo que me trataron, por lo bien que tuve, que nunca me faltó nada, no me faltó trabajo, no me faltó... trabajé mucho porque yo quería venirme pronto y trabajaba en el hospital, más trabajaba en la pensión. La recepción es lo que hiciera falta. Yo trabajaba todo el día para no estar comiéndome el coco seguido.
Y entonces yo aprovechaba mi tiempo de la mejor manera que veía para olvidar un poco, me olvidas. Pero a mí la emigración, os voy a decir para qué me sirvió. Para aprender mucho, conocer una cultura diferente, conocer gente diferente y sobre todo ser más humilde. Y ahora os voy a decir una poesía pequeñita que era lo que yo hacía en mi tiempo libre para cuando estaba tan triste me daba por escribir. ¿Y qué hacía poesía? Yo añoraba mucho a mi pueblo. Yo, vamos a dejar mi gente aparte, ¿no? Pero yo añoraba mucho a Puente de Lu. Todas mis poesías son a mi familia y a Puente de Lu. Todas. Os voy a relatar una pequeñita. A ver si no todos en chuleta, a ver si no cojo. Ponte de Lu, queridinho, levote na mia alma. Estuve en lonxa algún tempo e por ti moito choraba. No pouco, deixei no todo. Pais, irmáns e fillo que adoraba. Mas eu sempre pensei en volver á miña casa. Hoxe estou aquí de volta, non comprendo que me pasa ao estar ca miña xente, co meu río, o meu monte e a miña playa. Era o tío, era o irmán da miña tataraboa, chamábase Rafael, tiña tres irmás, Anita, Raimunda, a miña tataraboa Maripá. Marchou a Cuba porque nesta época en Asturias pasaba moita fame, marchou 18 anos, ali traballou limpando alcantarillas e facendo zanjas. Hasta que gañou suficiente diñeiro e montou un negocio de comerciante. Casouse cunha cubana e tuvo un fillo. Despois chegou Fidel Castro a Cuba, quitoulle todos os bens e suicidouse. Que naceu en 1900 e casouse en 1908. Tivo un fillo, pero tivo que irse pa Cuba xa que non tiña suficiente dinheiro e quería darlle a miña bisaboa, ao seu fillo, unha vida mellor. En Cuba traballou de transportista no porto, pero como non cobraba suficiente dinheiro, despois de 3 anos quiso volver e ali tuvo outros 3 fillos. A vida do meu bisavó. O meu bisavó emigrou para Cuba con 19 anos. Xa tiña 3 fillos e deixounos en Galiza, en Laraxe, coa súa nai, o sea, a súa muller. Entón, cando marchou, antes de marchar, ele estaba perseguido para ir á guerra, que en ese entón era a guerra de Marrocos. Entón, tivo que cambiar a súa identidade, como moitos dos seus compañeros. Entón, marchou para ali con varios compañeros e penso que marchara nun barco. Cando chegou ali, o que fixo pois, foi buscar un traballo. O único que atopou foi traballar nunha mina buscando carbón.
as súas condicións eran moi malas. Estaban ali traballando máis de 12 horas e casi non cobraban diñeiro, pero co paso dos anos foi mellorando o seu traballo, os seus adestramentos e foi gañando máis diñeiro. Cada mes recibía unha carta da súa muller con fotos dos seus fillos por como iban evolucionando as súas vidas e un día decidiu marchar porque dixo que xa había feito o seu traballo, ali. Entón, marchou para Laraxe e ali tivo unhas tres fillas, que esas tres fillas morreron por as enfermedades, unha quemada no lume, outra de pulmonía, porque naquele entón pois, era moi difícil combatila. Ali, co paso dos anos, foi traballando na súa granxa, porque tiña moitos animais, cuidábanos e iban facendo o seu propio comercio. Iban os domingos ás feiras a levar os seus animais. E un día, pois, enfermou. Morreuse e deixou a súa muller cos seus tres fillos, que agora teñen unha vida e grazas a él, pois, puideron facer o seu futuro. Constante, aos 16 anos, marchou para Cuba, donde traballou de carpinteiro no ferrocarril. Por seu buen comportamento e a súa experiencia, logrou ascender a capataz das obras onde traballaba. E aos 26 anos, volveu para España. Casouse e seguiu o seu oficio de carpinteiro en Ferrol. Xa se quedou en España para o resto da súa vida. Años máis tarde, conseguiu casarse, entre os dous compraron unha casa aquí, montaron unha mercería e paquetería na que traballaría máis para o resto da súa vida. Tarabosca, Antonio e David eran labradores, tiñan sete fillos. David morreu moi novo e Antonio quedouse con seus fillos. Como non podía mantelos, emigrou a Uruguai deixando en España a 4 dos seus fillos. Os outros 3 marcharon con ela no ano 1952. Traballou en Uruguai sacando os seus fillos adiante. Os fillos que levou con ela casaronse en Uruguai e emigraron dali a Brasil. Cando a miña tataraboa xubilouse, marchouse para Brasil, asunto dos seus fillos. Dende que marchou, só regresou unha vez no ano 1965. Faleceu no ano 1979. No ano 1983, o meu avó Miguel, por motivos de traballo, tivose que ir a Sudáfrica embarcado. No mesmo barco estaba o seu irmán xemelgo Tinso. Facían mareas de 6 meses e pasaban un mes na casa. Despois volvían a traballar 6 meses. Foi así por moitos anos nos que o meu avó estivo traballando en Sudáfrica. Tiña moi poucos momentos de descanso, pois traballaban todos moitas horas ao día. No barco, o meu avó era contramestre de frío. No barco pestaban merluzas, etc. Alguns días podían chegar a traballar 13 horas. Neses tempos, a pesca era uns dos métodos de vida máis favorables. O meu avó non só navegou por Sudáfrica, tamén navegou por Argentina, a Patagonia, porque era o sustento da familia. Neses barcos, a parte de merluza, pescaban langostinos e outros tipos de peixe. Ata o ano 2002, ese foi a vida do meu avó. Maletas, viaxes, un mes coa familia. Esta é unha profesión moi dura tanto para a persona como para a familia. Vou contar a historia do meu avó que emigrou para Cuba. El foi, dende moi novo, o seu soño, volver a España. Traballaba de pescador, ia a pescar pola noite e volvía pola mañá. Era analfabeto, pero tiña dous barcos de pesca e traballaba arredor de 12 horas.
Casouse e tivo 4 fillos. Algúns deles fuxiron para Miami e outros quedaron en Cuba. A un pillárono e foi para o cárcere. Viñeron os seus fillos a España a visitar ao meu avó e os familiares. Logo, os meus pais e avós foron visitalo arredor do ano 2008. Hoxe en día viven en Miami, e Cuba, e traballan de pescadores, e tamén de máis cousas. Tens que deixar moitas cousas que son moi importantes para ti e que fanche moi feliz, pero para conseguir o que queres, unha vida mellor ou mellores condicións para os teus fillos ou para a túa familia, tens que deixar moitas cousas e comenzar outra vida nova. Pero iso sempre costa, adaptarnos e deixar o que estamos afeitos. Entón, penso que é unha situación moi difícil, pero a vez que agradeces, porque vaiche mellorar. A túa situación vai mellorar. Recaudar o dinero que te faga falta para volver ao túa lugar de orixe e encontrar unha vida mellor. Tamén o de migración é aprender culturas, outras falas, coñecer xente nova. Moi ben, a ver. Ao principio pode ser un poco difícil, acostumbrarte en outro lugar, o seu idioma, non conocerlo ben, pero despois cando te vas acostumbrando e vais facendo a nova vida, eu creo que é mellor. A mí me parece bonita, pero triste, porque ter que deixar a túa familia e teus fillos en viver aquí é máis triste que ir en buscar un traballo ali, a donde tiñas que ir. Era mellor ter un traballo aquí, que irse e deixar toda a túa familia aquí.